Estamos no Centro de Menores Ollos Grandes de Lugo. Está regido polas religiosas da Caridade do Buen Pastor e funciona en Lugo desde o ano 1951. É un centro de atención a menores en riesgo de exclusión social e temos actualmente 5 nenos en atención de día e 13 en atención residencial. Está aberto os 365 días ao ano, xa que moitos nenos non teñen un sitio onde ir. Encargámonos deles tanto a nivel escolar como a nivel médico, axudamos e colaboramos cas familias sempre que nos lo permiten e podemos. Desta atención ocúpanse actualmente 12 educadores, dos cuales 2 simplemente fan servicio de noite. As instalacións sí que é verdad que se nos están facendo pequenas, con poucos recursos, toda a axuda externa que poida ser, incluso de voluntariado, para atender de maneira máis individualizada a cada un dos nenos que temos. E todo o servicio, toda a axuda que poidamos recibir será benvida e agradecida. Quero dar as gracias á Fundación Breogán por esta experiencia de que poidan os nenos deste centro contactar físicamente in situ con xogadores que ahora mismo a mellor non admiran, pero sí que polo menos danse a conocer e lle den unha opción de outras experiencias lúdicas interesantes. Creo que o baloncesto ten unha afición bonita e pode ser que chegue a enganchar a algún destes nenos que necesitan outras vías de escape no seu día a día.